eu, como fillo de Xosé María Vázquez, vivín, lóxicamente, moi de perto aquelas vivencias tan inesquecibles. A casa de Coruxo está situada na mesma praia da Calsoa, no barrio da Carrasqueira. A carón dela hai outra máis pequerrecha na que pasara os veráns Francisco Fernández del Riego, tamén en réxime de aluguer. E a uns metros, cara ao río, había outra na que habitou durante moitos anos Celso Emilio Ferreiro e a familia. Cruzando a estrada que linda co pequeno terreo da casa que alugaba Xosé María Vázquez, sobre un outoiriño existe outra casiña na que gozou de algún verán o pintor Colmeiro. Todos os domingos ía xantar a casa de Paco del Riego o escritor Álvaro Cunqueiro. Todos estaban unidos por unha forte amizade. Os irmáns de Paco del Riego, Joaquín, Vicente, Domingo, Antonio Churulo, e tamén os irmáns de Xosé María, Darío, que vivía no outeiro Feixiño a uns 300 metros, igual que os seus irmáns Emilio, Alfonso e Álvaro. Preguntou a aquel lugar tamén o intelectual Plácido Castro, unha persoa bondadosísima, o arqueólogo e escritor Pedro Díaz Álvarez. Outros estiveron en varias ocasións. Moi novo, Xosé Luís Méndez Ferrín, e menos novo, Alberto Casal, Xaime Illa Couto, Ricardo Carballo Calero, Ramón Otero Pedrallo, Ramón Piñeiro, o pintor Urbano Lugrís, Filgueira Valverde, Carlos Casal, Antonio Viana, Bencho Sei, Manuel María, ou teño a lembranza entrañable, porque me deu algunhas clases de pintura, o excelente persoa que era Xavier Pousa. A casa de Coruxo e os veráns de Coruxo moldearon en gran maneira a arxila emocional do corazón de Xosé María. Por alí trolleou de nena colorín. Alí amou como ningures a súa esposa. Alí medraron os fillos e pode que os mellores poemas. Alí viviu a súa mocedade de recén casado, a súa madureza e a súa vellez. E alí recibiu satisfaccións no seu devir literario. Mesmo alí deixou Xosé María non só a súa indeleble pegada sentimental, senón tamén os seus traballos de abanel, pintor, enxeñeiro afeccionado. A tardiña adoitaba xuntarse na casa de Paco del Riego, con eses amigos citados. Despois ían con frecuencia ao merendeiro Patouro, situado á beira do río Lagares, ou ficaban nas dunas da praia leirando, aquela praia que agora están prácticamente tentando destrozala. Foi un tempo inmensamente feliz. Mais nada, estes son as miñas vivencias. Unha forte aperta.